Antes esta bobina, por decir algo si quieres, e ahora non sei que traballaran, e levo ao final de carreira, a chopera, por decir algo, invento meu de aquí. Estes eran alemáns, todavía en algo, pero salía moi caro. En Alemania estaba preparado o bobinado, entón foi a forma de inventar esto. A máquina preparei, que quila. Como de feito moitas cousas que tiñes agora. Agora já teño a vida. E de que aprendes a vida. Vamos a